Unha persecución a alta velocidade na A52 entre Ribadavia e Ourense terminou con 5 persoas identificadas pola Garda Civil. Laura. O vehículo con 5 persoas no seu interior deuse a fuga a grande velocidade e de xeito temerario cando os axentes da Garda Civil de Tráfico lle deron o alto nun control na autovía das Rías Baixas. Durante a persecución, que durou 15 kilómetros, un dos ocupantes tirou pola fiestra un envoltorio con 8 gramos de cocaína. As 5 persoas que viaxaban no vehículo interceptado tiñan diversos antecedentes por delitos contra a propiedade. A Garda Civil de Tráfico establecerá un control de velocidade, alcohol e drogas na autovía das Rías Baixas, á altura de Ribadavia. Eran contra as 11 da mañá cando un dos vehículos decidiu ignorar as indicacións dos axentes. Detectouse un vehículo circulando a unha velocidade excesiva. Cando se intentou dar o alto, pois, o conductor fixo caso omiso e acelerou, fixo un quiebro e continuou pola autoestrada. No vehículo viaxaban 5 persoas de entre 30 e 40 anos que emprenderon a fuga durante kilómetros a grande velocidade en dirección a Ourense. No traxecto desfixéronse dun envoltorio que tiraron pola fiestra do coche e resultou ser cocaína. Eran 5 cidadáns lusos, en principio viñan a unha boda a Lugo, motivo de escapar, colleron medo, levaban ese envoltorio final no narcotés, resulta que era cocaína, tiñan todos os antecedentes, xente do mundo da delincuencia, non tiñan nada en vigor, pero levaban esa pequena cantidade de droga e ese era o motivo principal de non parar no control. O condutor foi denunciado por condución temeraria e non obedecer ás ordes dos axentes. Outro dos seus acompañantes por tenencia de drogas na vía pública, o que pode conlevar unha multa de entre 601 e 30.000 euros. A Garda Civil lembra que nun control de tráfico sempre hai que atender as indicacións dos axentes. Facer outra cousa ou darse a fuga, neste caso, o principio principal é un perigo para ti mesmo como conductor e para o resto dos ocupantes do vehículo e despois para os axentes ou o resto dos ocupantes ou cidadáns que estén pola vía. Pode constituir un delito contra a seguridade vial. Lembran que nun control de tráfico hai que reducir a velocidade de xeito seguro, non superar os 40 km por hora e parar sempre no lugar indicado. A Garda Civil desactivou un punto de venda de droga polo miúdo en Boiro. Foi no marco dunha operación en que detiveron un home e unha muller de Boiro e de Ribeira como presuntos autores dun delicto contra a saúde pública. Tamén interceptaron un vehículo seu onde localizaron unha bolsa con 59 gramos de cocaína e cartos en efectivo. Acharon máis droga no domicilio do investigado. O total da sustancia estupefaciente comisada nesta operación ascende o equivalente a 309 doses de consumo.